A Mancomunidade Barbanza Arousa, no seu empeño de promocionar turísticamente esta zona, veu realizando ao longo de toda esta semana un fan trip, ou o que é o mesmo, unha viaxe de familiarización, no que tomaron parte unhas 15 axencias nacionais e internacionais, para que puideran vivir a experiencia deste destino turístico en primeira persoa. Onte puñase o punto final a esta proposta cunha cea no Hotel Norat en Palmeira, na que participaron, ademais da xerencia da entidade, os 4 alcaldes dos concellos que integran Barbanza Arousa. Pero non só iso, o acto foi aproveitado tamén pola Mancomunidade como posta en común da experiencia, e así poder coñecer a súa valoración da visita. Os representantes de axencias chegadas dende Andorra, Madrid, Cataluña, Valencia, Andalucía e Castela León puxeron en valor esta zona. Para moitos deles, un territorio aínda descoñecido, pero con enormes potencialidades. De aí que dende Barbanza Arousa valoren moi positivamente esta iniciativa, que permitiu dar a coñecer o rico patrimonio arqueolóxico, paisaxístico e cultural desta zona, pero tamén a gastronomía, servindo ademais de promoción do Camiño a Santiago Orixe, que percorre esta comarca. En definitiva, crear diferentes sinerxias que teñan como resultado final o impulso da comercialización do destino Barbanza Arousa en todo o ámbito nacional.